Ola, como estades? Eu contenta porque estades aí para escoitarme. Pero antes de contarvos o conto, imos saudarnos, sí? Parecemos coas mans? Sí? Veña, eu propoño e vos repetides. Preparadas? Preparados? Hola. Hola. Hola, hola. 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 Hola, la, la. Que ben chega o voso eco. Moitas grazas. Pois mirade, hoxe vou vos contar outro conto do libro de Xoán Babarro, 10 eran 10. Subían cansiñas e suando a mares, 10 xoaniñas cargadiñas de lunares. Aquí a primeira sentouse no altiño alto do dedo ai miño. A que lle seguía sentouse lixeira no mesmo dediño da man compañeira. A que lle tocaba subiu paseniño no altiño alto do dedo irmanciño. E fixo outro tanto a cuarta xoaniña no irmán dereito da outra manciña. A quinta xoaniña con moito contento, no maior de todos, fixo o seu asento. A xoaniña sexta, que a viu acougar, o outro maior tamén foi sentar. Un amigarrastro, outro migarrolos, escolleu a sete o dedo dos bolos. Un amigarrastro, un amigabolos, escolleu a oito outro furabolos. A xoaniña 9 non tiña elección. No matapiollos puxo a emoción. E a que ia a última, xoando a mares, no comillonciño pousou os lunares. Contádeas agora se as queredes contar, porque pronto, moi pronto, volverán voar. Que tal? Gustouvos? É un dos meus favoritos. Grazas a Xoán Babarro que escribiu este conto para todas nós e todos nós. Do que non recordo quen é o ilustrador. Oi, teño tan mala memoria. A ver, sei que se chama como o parque que está ao lado da miña casa. Entón chamase Lázaro, pero o seu apelido, menos mal que está aquí escrito na cuberta. Mirade, Lázaro Enríquez foi o que ilustrou estas maravillosas xoaniñas para que as viramos no conto de Xoán Babarro. Teño outra sorpresa. Veredes, as de xoaniñas teñen un papá, sí, un papá grande, moi grande, tachón. E tamén teñen unha mamá máis grande todavía. Podedes imaginala? Sí, así de grande, tachón. Grande, mediana, pequena. Eu creo que podemos despedilas tamén polo tamaño, verdade? A xoaniña pequeniña ímola despedir cun adeus pequeniño. Adeus. Adeus. A xoaniña mediana ímola despedir con un adiós máis grande. Adeus. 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 E a xoaniña grande ímola despedir cun gran adeus. Moitas grazas por estar aí.